Que tal? Como estades? Agardo que ben. Mirade, aquí vos deixo un pequeno tutorial, vídeo ou simplemente un apoio para facer esta tarefa de a banda sonora da vosa vida, posto que é unha tarefa pois, que podedes facer se queredes, é voluntaria, e creo que é moi sinxela para despois aplicar nas aulas, porque tamén traballamos as emocións, os gustos musicais do alumnado, e tamén incluso podemos crear unha lista de reproducción da propia aula. Para isto collen un disco que se descarga gratuitamente, tamén Creative Commons, duns compañeiros o Sonoro Machine, e que pois tedes descarga directa dende a súa página web, todo en MP3, e con autoría para poder empregalo nas aulas, non? Vou coller un, dous, tres, os 5 primeiros temas, por exemplo, e abrilos no Audacity, de forma moi sinxela. Vou ao Audacity, abro o programa, abro o programa, e aquí podemos facerlo de dous xeitos, ou ben importalo, irnos ao archivo e importar, de onde queiramos importalo, ou algo moito máis sinxelo, que é coller as cancións e automáticamente arrastralas. Unha, dúas, tres, catro, vedes que vai moi rápido, e que é moi sinxelo. 5. Vale, pois isto xa fora. Temos aquí o Audacity posto na pantalla e descarguei unha versión actualizada para Mac, neste caso, que ven sendo unha versión 3.1.2, que agora vos explico porque vos lo comento, porque me chamou a atención unha das funcións da paleta de tarefas, digamos, de ferramentas, perdón, que non aparece, que é esta de aquí. Intuitivamente xa vas aquí, ve a man e podes mover a peza. É dicir, esta peza de aquí era como unha barra horizontal e servíanos para mover para un lado ou para outro a peza musical. Entón, dentro do que son as ferramentas, chamou a atención isto, coméntolo. Pero está suplido con esta man. É dicir, vedes que podemos mover para un lado, para outro, sin problema ningún, de acordo? Pois imos rapidamente a cortar. Imos facer un corte aleatorio, de acordo? 30 primeiros segundos, selecciono, e ou ben teixeira, ou senón cortar, como en calquer editor de texto. Vou facer así en todas, para que sexa máis rápida a explicación, pero vades ver que, no voso caso, podedes facelo un poquinho máis con tempo, para que teña unha mestura un poquinho máis estética e que teña, pois eso, un retrouso, ou igual unha parte instrumental, unha caída, como vos vexades, vale? Vedes que é sinxelo, vou cortando, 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 aos 30 segundos. Vedes que arriba hai unha barra de tempo que nos indica os 0, 15, 30, 45. Moi ben. E agora imos traballar en dúas únicas pistas, de acordo? A primeira e a segunda. Agora vos explico por qué. A tarefa sería moi sinxela, que é agarrar a segunda pista e mesturámola con esta. Deixamos un poquinho de espazo aquí para poder fundir e fundir. Agora iremos os fundidos. Esta de aquí, seleccionámola, control C, imos arriba a primeira pista, control V, e xa podemos pechar. Aquí nesta cruz de arriba que pon cerrar, pechamos. Seleccionamos esta de abaixo, a cuarta canción, control C, e pegámoslo na segunda pista, control V, como se fora un dominó. E pechamos outra vez esta pista para que non nos estorbei. E por último, a quinta pista, control C, e imos arriba, e control V. Entón, vedes que temos como unha escaleira, 1, 2, 3, 4, 5 temas de 30 segundos que nos van a dar unha canción de, 2 minutos e medio aproximadamente, según que iramos fundila. Entón, vamos a comezar toda a canción e arranca así. Ese acordeón de Cristina, unha fenómena da cumbia, e para nós, pois, incluso nos vale para a banda sonora, porque ten aí introducción musical de 15 segundos, que é genial, para poder introducir, por exemplo, unha cortinilla ou demais. Neste caso, ao azar, collemos a ferramenta que está aquí arriba, é unha ferramenta que chaman envolvente, que tamén podemos empregar co F2, non? Collémola, clicamos unha entrada e facemos un fundido de saída. Vedes que o propio dibuixo nos indica que vai morrendo o audio, non? Morrendo o sonido. No mesmo faremos na segunda. Com a mesma ferramenta, marcamos aquí, na entrada, movémolo para que teña abaixo de todo e subímolo. Facemos unha entrada e aquí facemos o propio xa coa mesma ferramenta envolvente. Os puntos podemos movelos hacia un lado e hacia outro sempre que cliquemos en riba. Se facemos moitos puntos, o que vai acontecer é que temos aí
un montón de entradas e saídas que van a aparecer e complica un pouquiño a dimensión do audio. Entón, un de entrada, un de saída, un de entrada, un de saída, sempre igual. Aquí o mesmo. Entón, eses fundidos, espera, aquí quedamos un poquinho baixo, subímolo. Eses fundidos van quedar, pois, o que se di en inglés fade out e fade in, de entrada e saída, fúndense de cara a formar un único tema. Desculpade que estou un pouco afónico, que andamos aí con media catarreira, pero creo que se me entende. Aí vamos, de novo, fundimos arriba e fundimos abaixo. Cando temos un único tema, hai unha ferramenta tamén que en efectos podemos ir a desvanecer progresivamente. O que fai é que o son, ao final de todo, vai deixar esta caída que temos aquí un poquinho máis longa. Nos fixemos a corta porque, bueno, é o exercicio así e queremos facer unha mostra rápida das posibilidades. Imos escoitar como fundiría. A primeira pista empeza a desaparecer e a segunda pista comeza a aparecer. Pasaría o propio, o mesmo, fúndese, e aquí, por exemplo, pois igual entrou demasiado tarde, pois collemos esta man, movémoslo para atrás, e xa o fundido, vedes que monta neste e monta neste. Entón, é un poquinho a gustos, de acordo? Dicir, aquí teríamos un único tema, entón eu iría a arquivo, exportar, exportámoslo xa como MP3, ou se queremos como WAV, exportámoslo como MP3, neste caso podemos cambiar o nome, mestura o sonoro machine, e guardámoslo onde queiramos. Neste caso vamos guardar outra vez en escritorio, arquivo MP3, estándar, podemos mudar se queremos aquí tamén velocidade de transferencia e modo de canle, e guardámoslo. Unha vez que o temos guardado, lembrade que é como un PDF, pois temos que mantelo así. Tamén podemos guardar a propia pista. Podemos meter aquí os nomes do artista, o que queiramos, bueno, aceptamos isto, e, ben vedes que vai rapidísimo, xa teríamos ahora, como podedes ver, a pista realizada aquí en MP3. De acordo? Agardo que vos tivera axudado esta pequena viaxe polo Audacity e que eses 5 temas pois que sexan a banda sonora da vosa vida. Un bico, obrigado, chao, chao.